Ola a todos e todas, benvidos á nova temporada de Contra o Crono. Poñémonos de novo en marcha e hoxe neste primeiro capítulo imos vos mostrar os mellores momentos que nos deixou a primeira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Viñemos ata a Coruña, cidade que carda unha sensacional historia que gozan os miles de viaxeiros que a visitan. Desde a cidade bella, onde séculos atrás existiu unha antiga fortaleza celta, pasando pola pegada que deixaron os romanos nun dos monumentos máis importantes da cidade, a Torre de Hércules. O faro romano en funcionamento máis antigo do mundo, con máis de 2000 anos de historia. A Praza de María Pita é outro dos puntos obrigados de paso, como tamén o son o Paseo Marítimo ou os máis de 90.000 metros cadrados do Monte de San Pedro, desde onde avistamos os principais puntos de interese da cidade. Llega a Coruña deu o tiro de saída a un novo certame regional de rallies, con máis dun centenar de equipos inscritos, entre eles 3 unidades World Rally Car, todo un luxo para esta apertura do campeonato galego. Tras 4 meses en actividade, na Praza de María Pita reencontráronse moitos dos favoritos que este ano lle darán emoción a un certame que segue lucindo músculo. Víctor Senra, Iván Ares, Alberto Meira, Dani Verdomás, Luis Vilariño, Jorge Pérez, Iago Camaño e moitos máis. Número e calidade para facer desta edición unha das máis espectaculares dos últimos anos e que volveu contar cun masivo apoio dos afeccionados nas cunetas. Durante a fin de semana, máis de 65.000 persoas achegáronse aos treitos para ver en directo o rally. Esperamos que sea unha temporada con moitos éxitos. Para nós é moi ilusionante porque por fin podemos traballar un pouco tranquilos. En canto a número de probas, pois xa se ve que cada ano hai máis probas. Creo que a afición está respondendo e os pilotos tamén. A verdad, vai ser un campeonato moi interesante. É esencial poder traballar tranquilos, que nos deixen funcionar hasta que veñan as futuras eleccións. Hai moitas cousas aí en proxecto para levar adiante e esperemos que en breve pois, que se vayan anunciando. Xa estamos sacando moitas cousas e no futuro pois haberá novedades. Que estamos sorprendidos como está arrancando. Levamos un mes e unha semana tramitando licencias. Podemos decir que levamos xa un 40-45% de licencias tramitadas con respecto ao ano pasado, o sea que van unha marcha impresionante. Esperamos que sigan así e que sigan medrando o automobilismo en Galicia. A lista que hai aquí pues, casi se pode comparar con unha lista do europeo, por así decirlo. Dá gusto ver tantas máquinas de tanto nivel e esperamos que siga sendo así toda a temporada. O presidente da Federación Galega de Automobilismo encabezou a representación institucional nunha saída protocolaria na que a gran parte das miradas dos afeccionados fixáronse nas 3 unidades World Rally Car que tomaron a saída nesta primeira proba do calendario. Víctor Senra, Iván Ares e Alberto Otero encargáronse de espremelas durante toda a xornada do sábado. Agora falamos con algúns deles, pero antes detémonos un momento para falar cun piloto da casa. Un coruñés que este ano representa a nosa comunidade no Campeonato do Mundo de Rallys. É Roberto Blach, un piloto que xa ten a mirada posta na segunda cita do ano, o Rally de Croacia, nova parada do Mundial Júnior. Será sobre asfalto, unha superficie na que aspira ao máximo e que lle permita de paso esquecer a estrea en Suecia, onde tivo problemas co coche. Non foi a mellor maneira de comezar a temporada, pero para min, a verdade que non foi un mal rally, si o resultado pois, foi malo, pero as sensacións foron moi boas. Cando o coche non tiña fallos, estábamos pelando o top 5 do rally, remontamos desde a posición 11 hasta a sexta posición, pelando por entrar no top 5. Entón, por eso estou contento. Xa reseteado, agora ven Croacia, que é a miña proba favorita no campeonato, porque é asfalto, que é o que mellor se me dá. Con moitas ganas, moita ilusión, traballando moito. Ao final sabemos que se queremos estar arriba a pelear temos que traballar. E bueno, a verdade que para min é a proba máis ilusionante de todo o ano. Todos os pilotos que estamos correndo
ao final vimos dos nosos países, estamos, eu gañei a beca, está o campeón junior de Bélgica, o campeón de Europa junior, o campeón de Irlanda junior, o campeón británico junior, etc, etc, etc. O sea, ao final é un mundial, están uns dos mellores pilotos do mundo, este ano en Suecia éramos 19, agora en Croacia vamos a ser 26, o sea que imagínate, vai a ser un rally moi duro, moitos pilotos que van a querer gañar, pero bueno, eu penso que podemos facelo ben, eu quero salir desde o primeiro momento a tope, ter desde o inicio un bo ritmo, non te vou a mentir, a miña intención é gañar. Creo que é necesario estar sempre no podio para pelear pola vitória final do campeonato. O ano pasado era un ano de aprendizaxe, sí que é verdad que moitos rallies non é que non me deixaran correr, pero me aconsellaban ao meu equipo que fora máis tranquilo, que o que había que facer era rematar os rallies, coller esa experiencia para este ano. Eu no momento non o vía, claro, non, pero sí que é verdad que en Suecia o vin, o haber corrido todos os tramos de Suecia o ano pasado, estes os que coincidían, a esa experiencia con as rodas, con o feeling co coche, todo, sí que é moi necesario e, bueno, creo que este ano pois, temos esa experiencia que é necesaria para loitar polas posicións de podio final, sí, eso é o que queremos. Penso que todos os pilotos que damos o salto tamén queremos demostrar, non, o que valemos, é dicir, aquí no noso país somos rápidos, vimos de gañar cousas que estamos correndo e tamén queremos demostrar pois, que no mundial tamén podemos ser rápidos. Que pasa? Que ao final hai xente que ten moita experiencia no mundial, moitos anos, é complicado cando chegas a primeira vez, non? Pois un rally como Croacia, tramos novos, nunca había corrido co coche o ano pasado en asfalto, é complicado, pero bueno, por iso creo que é moi necesario, todo o mundo di que é necesario 3 anos, o sea que ao final o terceiro ano é o ano que podes loitar por gañar, a mí só me queda este ano como junior, entón, bueno, pues teño que adelantar un ano o proceso. O campeonato galego é sempre un campeonato espectacular, polos coches que temos, polos pilotos que temos, hai un nivel altísimo, e bueno, este ano moi animado, a verdade que verte o World Rally Car na primeira carreira increíble, pero sin olvidarnos de todos os Rally 2 que veñen por detrás. Este ano creo que Alberto Meira creo que tamén vai ser un ano bo para él, xa coñece o seu coche, é un piloto moi bo, e bueno, eu intentarei estar tamén en algún rally así de vez en cando por aquí. Blas coñecía o detalle o percorrido desta 28ª edición do Rally da Coruña, que contou con 8 especiais e 88 km cronometrados. Por diante dobres pasadas, os treitos de Coirós e Aranga na matinal e Arteixo e Lago en Crobas nunha tarde complicada, coa presenza sempre determinante da choiva. Esta primeira proba da temporada apuntou para 2 das copas de promoción de 2024 como son a Pirelli, a AMF, MS ou Volante da Federación Galega. Así imos con todo iso, pero como vos dicíamos antes, o Rally da Coruña deixounos unha imaxe que acaparou flashes e moitos posts en redes. 3 unidades World Rally Car con 2 Citroën C3 e un Ford Fiesta que por regulamento si puideron puntuar sen coeficiente corrector ao ser máis de 3 coches destas características na proba. Ojalá que hace 3 World Rally Car en todas as carreiras e poder puntuar normal. Se é así, pois sería como se non pasara nada. Eu creo que é algo bo para o campeonato, para o aficionado, para todo. Poder ver como este rally, 3 World Rally Car, eu creo que o que lle gusta este mundo é un placer. O que diga ao contrario, un min. Desde dentro da sensación de que corre mucho, pero realmente corre igual que un R5, ¿no? Pero va muy bien en todo en general, ¿no? Transmisión, frenos, todo, y aparte es un coche que lo hay que llevar muy arriba de vueltas, te transmite unas sensaciones muy buenas, ¿no? Como los antiguos Kit Car, digamos, algo similar. É un coche que ao que lle gusta pilotar unha vez que se senta, pois se podes non volves a un R5. Eu teño unha edad que non teño que demostrar nada, non teño que ganar nada e me gusta disfrutar, así que se podo disfrutar e ganar, mellor. E se podo correr nun World Rally Car, mentre poda, pois seguirei correndo. Sí, está claro que o C3 é unha bomba, vamos, é un coche espectacular, que unhas sensacións que ningún coche pode dar, impresionante.
Eu creo que son coches que non podes ver noutro sitio, é difícil, a non ser no Mundial, e poder telos, creo que nun regional que asentos pode ver de cerca, velos correr, eu creo que é bo, sabes? E despois está o supercampeonato europeo, que queira igualdad, pois está aí, aquí hai outra igualdad, pero toda a vida se pudo. Obviamente os rivais a bater estaban nesta unidade, a do Citroën C3 de Vítor Senra e José Murado. Ambos dominaron nas 4 especiais matinais. En Coirós, a máis curta do rally, Ares e Borja Rozada aguantáronlles o pulso, pero Garanga, o tramo máis complicado da mañá, tanto Senra como Murado foron case un segundo por kilómetro máis rápidos que os seus rivais. Con problemas eléctricos no C3 durante todo o día, Senra viuse penalizado con 40 segundos na segunda pasada por Coirós. O non poder arrincar o coche a tempo, sufriu un atraso no paso polo control horario. O coruñés sobrepúsose e pechou as 4 primeiras especiais desde o máis alto, con pouco máis de 11 segundos e medio sobre Alberto Meira e Avelino Martínez. O subcampeón de 2023 quiso entrar a batalla cos World Rally Car de Ares e con outro Citroën de Alberto Otero. Un leve erro de Iván Ares no arranque do rally fíxolle perder o de Cambre algo máis de 18 segundos sobre a cabeza, distancia que foi minimizando segundo se foi afacendo a unidade que lle cedeu Senra. O rally da Coruña non ia ser doado de conquistar, e iso quedou reflectido desde o cuarto treito, cando a fina choiva empezou a caer sobre o asfalto, xa de seu moi sucio e con moito barro. Poucos asumiron riscos porque as opcións de quedar fora de carreira empezaron a medrar de maneira exponencial. Vilariño ou Camaño foron os primeiros en caer. O xogo de estrategias botou a funcionar, aínda que no peche da matinal houbo poucos que puidesen calzar gomas de auga. Case todos salvaron a papeleta cos duros de seco, o que converteu o tramo de Aranga nun exercicio de supervivencia. Paso polas asistencias, os 3 primeiros da xeral soldáronse as súas posicións, aínda que 2 deles tiñan ganas de acción. Meira e Ares arrincaron as 4 últimas especiais separados por só 7 décimas. Diferenza que Iván Ares e Borja Rozada neutralizaron na primeira pasada por Arteixo. Aí comezaron as tácticas duns e outros. Gomas máis brandas para que collan rápido a temperatura, cruzar neumáticos con seco intermedios, en fin, fórmulas varias para salvar unha sección vespertina complicada, moi complicada. Iván Ares desatouse e seu foi o scratch na primeira pasada por Lago en Crobas, onde xa se afianzou e pechou filas na segunda posición da xeral. Meira tentouno, pero nese mesmo treito deixou 16 segundos sobre Ares, un bo puñado deles nesta zona na que tivo problemas para manter o rendemento do seu Skoda. Senra e Murado seguiron na súa propia liga, logrando pechar o rally con 7 scratch e unha diferenza de 44 segundos sobre o segundo clasificado. O de Dumbría inicia a defensa do título cunha vitoria, a quinta nesta cita, sendo xa o piloto con máis triunfos no rally. Senra impúsose tamén dentro da agrupación 1.
Vamos, un rally difícil, aunque parece fue más fácil y tal. Tuvimos muchos problemas eléctricos desde primera hora, se nos paraban los tramos, de hecho en el último ya se nos paró sin luces, fue algo... Pero bueno, sufrimos, al final lo conseguimos y estar aquí en Coruña con la victoria en casa es algo especial y darle enhorabuena a Álvaro Muñiz por llevar a cabo este rally otra vez y increíble, la gente que había, un rally excepcional. Por detrás subieron o segundo caixón do podio Iván Ares e Borja Rozada. O de Cambre desquitouse do mal sabor de boca de Lorca na súa estrea do supercampeonato e fixo, saboreando ata o final, unha experiencia única ao volante dun World Rally Car. Gran ritmo durante todo o día que o converteu nunha firme alternativa ao triunfo absoluto. O rally, a verdad que foi moi divertido, pasámoslo genial. Dar as grazas a Borja por acompañarme no asiento da dereita. Bueno, en canto ao rally, pois, como viste, foi un rally moi complicado, moito cambio de climatoloxía e bueno, vimos un pouco de todo, ¿no? Corrimos en auga con rodas de seco, en seco con rodas de agua, pero a verdad que fai moitos anos que non disfruto un rally como disfrutei este. Nada, dar as grazas aos patrocinadores, a Álvaro Muñiz, a todo o equipo de One Seven por este pedazo de rally, toda a sección que se comportou genial nada, a próxima máis e mellor e ahora pensar xa na seguinte en Córdoba que é onde realmente importa. Terceiros clasificados tras completar un rally sensacional foron Alberto Meira e Abelino Martínez. Ambos plantaron batalla aos World Rally Car nunhas condicións realmente difíciles cun asfalto e uns treitos moi cambiantes. Foi unha proba de lume para Meira e Martínez que non quixeron arriscar máis do debido ao final do día, pechando o rally como case todos os pilotos cunha monta d'auga. Terceiro posto absoluto do rally, a pouco máis dun minuto de Senra, e primeira vitoria dentro do supercampeonato R5 Pirelli Recalvi. A verdade é que é un rally complicado, non? A climatoloxía non acompañou moito, algo de chuvia, os treitos das chuvias destes meses pasados estaban moi esvaradizos bueno, pero bueno, en liñas xerais todo moi ben, moi contento. Nós creo que fixemos hoxe un carreirón, a priori estar no podium era algo que non se pensaba, non? Que a cantidad de pilotos e World Rally Cars que había neste rally, pero bueno, se tivo cumplido, campeón do supercampeonato e un podio a pedir de boca. Creo que me metí nunha guerra que non me tocaba, non? Porque intenté andar como se suelo decir, andar a brincar por World Rally Car e non era a miña guerra, pero bueno, pola mañan iba moi seguro, moi concentrado e intenté empuxar todo o que podía e pola tarde tuvemos un error nunha horquilla de izquierdas no tramo de Cerceda, aí xa perdén xa bastante ventaxa colleume Iván e nada, decidimos acabar o traballo tiñámoslo feito, non tomar riscos e conservar este podium que sabe a vitoria. Por detrás, gran resultado cun sobresaínte cuarto posto para Dani Verdomás e Brais Mirón co Polo R5. Os campións da Toyota Gazoo de 2023 foron de menos a máis na Coruña. Tras o paso polos dous primeiros tramos, se accederan un minuto sobre a cabeza nun arranque en que non atoparon o feeling co coche. Sería desde a terceira especial cando Verdomás e Mirón se soltaron para quedar ao final a un paso do podio. O top 5 completaron o Jorge Pérez e Miriam Vera co Hyundai. Ambos mantiveronse todo o día a zaga dun grupo de cabeza complicado de cazar. Alberto Nimo e Santiago García cos Skoda Fabia R5, José Lamela co Yaris, Antonio Valcárcel co Evo 10 e Miguel Sánchez co Fabia N5 ocuparon as 10 primeiras posicións deste Rally da Coruña que nos deixa a clasificación xeral do campeonato da seguinte maneira. Víctor Senre o primeiro líder con 40 puntos, Iván Areste en 34, terceiro Alberto Meira con 30 puntos, Dani Verdomás ocupa o cuarto posto con 26.
Quinto, Jorge Pérez con 22 puntos. O sexto é Alberto Nimo con 18. E sétimo e oitavo, Santiago García e Marcos San Román con 15 puntos. Imos a repaso polos diferentes copas promocionais deste Rally da Coruña. Comezamos pola Pirelli Driver Autia, Top 10 B na que se impuseron José Lamela e Unai Conde. Ambos chegaron á estrea do certame galego tras tomar parte no comezo da Toyota Gazoo Iberian Cup, a aposta de Lamela este ano no seu salto ás probas nacionais. Na Coruña apenas tivo problemas para conter a Toño Valcarce e Alberto González coa Evo 10. Ambos quedaron ao final do día a máis dun minuto dos líderes. O podio completaron o Rubén Díaz e Iago García cun Peugeot 206. Sí, a verdade que o rally foi un rally complicado, non? Xa desde onte que fixamos o shakedown en seco, a verdade que fomos probando todas as condicións climatológicas que se podían probar. E nada, o rally a verdade que para nós foi evolucionando bastante ben, fomos probando cousas no coche, que é o que nos interesaba cara ao Serra Morena, creo que collemos un pouquiño de ritmo, igual non todo necesario para poder estar en cabeza no Serra Morena, pero bueno, sí que para poder xa salir con as sensacións boas, e nada, o rally da Coruña a verdade que moi ben, super contentos. Na Pirelli Driver Autia Top 10C, vitoria para Marcos San Román e Daniel González na estrea dos dous nesta Copa. Unha primeira vitoria da temporada na que ambos mantiveron unha gran loita con Daniel Montoto e Michael Márquez, ata o abandono destes na quinta especial do día. Ata ese momento os dous equipos foronse repartindo os scratch, manténdose a unha distanza de pouco máis de 7 segundos. A verdade é que o Rally da Coruña sempre é un rally que é complicado ca climatoloxía. O rally pola mañán, os treitos sempre son delicados, que as segundas pasadas sempre se poñen, bueno, pois iso, non? Moi embarrados, moita auga, é complicado. Aparte nos penalizamos un poquinho, ser dúas rodas motrices, sempre nas zonas lentas costanos moito sair en comparativa cos 4x4, non? Entón por aí vamos un poquinho penalizados, pero bueno, a verdade que é un rally que gusta moito vir a correr, nunha zona, bueno, pois como é María Pita, que é unha pasada estar aquí, co cual, bueno, pois maravilla. Sin dúbida nós tiñamos claro que o rally estaba na mañán, sí, había que correr de mañán, hai un tramo, un treito largo que había que saber xestionar bueno, pois así foi de feito, non? Pola mañán máis ou menos quedou a cousa organizada e xa pola tarde, pois bueno, a manter o ritmo, pero nada máis que coseto de cumprir o papel, non? De acabar os treitos. Outra das copas promocionais que se puso en marcha foi a Pirelli AMFMS, copa que precisamente en 2023 gañara Marcos San Román. Este ano o primeiro líder é Jacobo Segade, piloto que pechara o pasado ano da maneira excepcional cun sexto posto absoluto no Ribeira Ría de Arousa, última cita da tempada. Neste arranque de ano presentou a súa candidatura ao título e de novo con Andrea Fidalgo á dereita. Dominou de principio a fin, sumando 6 dos 8 os scratch do rally. Ambos avantaxaron nun minuto e 25 segundos a Omar López e Iván Bergondo. Estes, cun Suzuki Swift, levantáronse ao segundo posto no penúltimo tramo en que lograron darlle a volta a desvantaxe que tiñan sobre Daniel Lamas e Estefanía Escudero, para quen foi a terceira posición final. El rally ha sido muy complicado, en general. La tónica del rally, sobre todo en Coruña, siempre es complicado. En 2020 decidimos un coche aquí y hasta este año no volvimos y nos debía una y bien. El día, muy complicada la elección de ruedas en la mañana, a la tarde estaba un poco más clara, ahora en el último bucle quizás no, pero ya no hacía falta tampoco arriesgar demasiado. Pero la mañana con tanto cambio climatológico, que si llueve, que si no llueve, que si las primeras pasadas estaban secas, pero húmedas a la vez, demasiado sucio, pero bueno, nos salió bien. Apretamos lo que pudimos y lo que queríamos que era necesario y venga, bien. No volante FGA, a oitava promoción comezou como terminou a de 2023,
coa vitoria de Joaquín Pérez e Adrián Muñiz tras facer un pleno de scratch no rally. Triunfo traballado de ambos porque os debutantes Marco Lorenzo e Diego Gil apertáronllese moito durante todo o día. Os subcampións o ano pasado na Pirelli AMF foron un duro rival para un Joaquín Pérez que cimentou gran parte do triunfo coas cronos nas primeiras pasadas a Coirós e Aranga, de onde saiu con 14 segundos de colchón para afrontar a segunda parte do día. Aí tanto Pérez como Muñiz continuaron amasando unha renda que ao final foi prácticamente ata o medio minuto na xeral sobre Lorenzo e Gil. A terceira posición no volante FGA foi para Diego Camuñas e Lucía César cun Citroën Saxo. Pois a verdad que foi unha batalla moi bonita, aínda que fixemos todos os scratch, as diferencias foron bastante xustas. Eu penso que no próximo rally, no cocido que o rally da casa del, vai ser unha guerra moitísimo máis ajustada, seguro. Se eu esperaba por a mañán que fora máis decisiva se hubiéramos corrido os 4 tramos, pero ao final só foron 2, a ventaxa que se pudemos sacar foi moi pouca, e logo pola tarde foi máis ben aguantar un pouco a ventaxa que tiñamos, e así se deu. Na bolsa PSP 25, Marco Lorenzo e Diego Gil si lograron o triunfo con 49 segundos de renda sobre Camuñas e César. O podio completarono Adrián Torreiro e Pedro Rivas cun Citroën Saxo. Bueno, a ver, en principio o noso objetivo é a beca PXP, porque estamos no último ano. Entonces, Joaquín, témolo un pouco como segundo objetivo. A ver, cada vez que vimos a un rally gustanos facer o mellor posible. Pero claro, fijámonos nel, indudablemente, claro que ao chegar a meta botamos mal dos tempos e vemos que nos vai ganando. Pero bueno, tamén nos sorprendemos porque ao final era o primer rally dun coche que está sendo estrenado e case nos preocupaba máis que nos deixara tirar por calquer tontería de xuventú que outra cousa. Que hai fallos, sí, temos fallos, eu bastante máis aquí que Diego adátese bastante mellor, pero eu teño bastantes fallos de conducción e agora nada, pouco a pouco irlos mellorando, esperemos que podamos mellorarlo. En históricos, triunfo incontestable para Juan Manuel Freiría e Sheila Bermúdez co BMW E30. Ambos avantaxaron en máis de 10 minutos a Cristóbal Eiranova e Manuel Mosquera. Imos agora cos repasos vencedores nas diferentes agrupacións desta primeira proba da temporada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Na dúa, Sergio Sánchez e Luis Prego sumaron o primeiro triunfo da temporada co Peugeot 205, sendo máis rápidos en 6 dos 8 especiais do día. Izquierda 7, se cierra 6, larga, para derecha 7, se cierra 5, pisar árbol, 50, izquierda 5, corta, 50, izquierda 5, corta, izquierda 6, desvío, y 50, frena, derecha 1, un cruce. 6 en desvío, 50, derecha 1, un cruce, cuadra 25. La de izquierda 2, 100. A 1 minuto e 46 segundos quedaron Pablo Sánchez e Rubén Tourón co Swift, mentres que outra unidade xaponesa pechou o podio, a de Alejandro Medín e Tamara Díaz. Na agrupación 3, David Varela e Adrián López lograron a vitoria con 26 segundos de vantaxe sobre Rubén e Sergio Vázquez. Omar López e Iván Bergondo acabaron en terceira posición. Nesta agrupación o máis rápidos durante todo o día foron David Rivas e José Vieitez. Ambos sumaron 6 scratch, algo que non lle serviu para optar o triunfo abandonar na terceira especial e reengancharse posteriormente en modo Super Rally. David Romero e Juan Maceda na agrupación 5 foron os vencedores co Peugeot 106, avantaxando máis de 6 minutos e medio o 580 de Juan Carlos e Andrés Prieto. E por último, Juan Manuel Freiría e Sheila Bermúdez saíron como vencedores da agrupación 7 deste Rally da Coruña, primeira proba da temporada. Un arranque espectacular que nos deixou ademais imaxes como estas ao longo desas 8 especiais e 88 km cronometrados.
Mais aló do Rally da Coruña, a actualidade do motor na nosa comunidade deixounos outro foco de interese para os aficionados aos rallies. Imos con iso. A temporada do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Sprint GT2i púsose en marcha na localidade ourensá de Piñor, onde se disputou a primeira proba do curso en a que Antonio Valcárcel e Alberto González fixóronse co triunfo ao volante dun Mitsubishi Lancer Evo 10. Unha vitoria que se decidiu ao final da última especial, a que Ventura e José Manuel Pazos chegaban separados por apenas 3 segundos e medio na xeral. Un gran rendemento deste último durante o día co Ford Fiesta R2 nunhas especiais pouco propicias para dúas rodas motrices. Ao final a tracción total do Evo 10 marcou a diferenza definitiva na última pasada ao tramo Piñor-Cea, na que rodou case medio segundo máis rápido por kilómetro que Pazos, que finalmente caeu o segundo caixón do podio. Triunfo de Ventura González, o primeiro do ano no podio que completaron o M3 de Adrián Campaña e Manuel Raído, a 8 segundos e 3 décimas dos vencedores. Abel Pampillón e José Laje cun Evo 10 e Antonio López Lence e Raquel Rodríguez cun 106 completaron o top 5 final neste Rally Sprint de Piñón. En canto aos vencedores nas diferentes copas, Rubén López e José Ángel Fente cumpriu 208 R2 e impuséronse no desafío Cuno, con case 44 segundos de vantaxe sobre Rubén Gandoy e Nicolás Meizoso. O podio completarono Aitor Fornos e Adrián Díaz cun 206. Alberto Otero cun Fiesta World Rally Car impúsose no trofeo Talleres Alonso e José Luis García e José Antonio Teira fixeron o propio no trofeo Piñor. A seguinte proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Sprint disputarase xa no mes de maio en Silleda. O programa de charlas FGA nas aulas visitou o Colexio Obradoiro da Coruña, onde máis de 100 alumnos coñeceron os conceptos básicos do automobilismo da man de Luis Vilariño e Melisa Lorenzo. Un xeito didáctico e divertido de achegar este deporte aos máis pequenos, que van participar ademais nun concurso no que os estudantes decorarán o Renault Clio Rally 5 bolseiro pola Federación Galega. Así, co repaso a última hora do motor en Galicia, ímonos. Ímolo a facer coa imaxe dos flamantes vencedores deste Rally da Coruña, primeira proba da temporada. A seguinte parada será nun par de semanas no Rally Cocido en Lalín. Ata pronto!